flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Unha flor para compartir. Ah. Ah. Ai! Ah, non a miña flor. Perdoa, teño que entregar un paquete urxente. Expreso libélula. Non te preocupes, non importa. Maia, ai, mi madriña, non. Necesitas unha cama nova. Afortunadamente hai flores ás gallas. Vamos escoller outra. Agarda! Non se pode atopar unha cama cómoda así sen máis. Deixallo ao experto dormiñón. Ai. Que che parece esta? Non está mal, Sí! É grande, cómoda, ben situada e simplemente deliciosa. É a flor perfecta. Moi ben, Willy, realmente és un experto. Foi unha sorte. É a única que hai así en toda a pradería. Ai, estou esgotado de tanto traballar. Hola. Desculpa que che interrompa a sesta, pero teño que coller este pole inmediatamente. Oh, vamos, Willy. Dixo nada. Non imos atopar outra flor como esta. Atopámola nós primeiro. Ademais, hai moitas máis flores. Está ben, entendido. Só que me dixeron que collese o pole desta flor especificamente. Que? Xuízera da Bella. Nunha xira de inspección. Maia, claro. E con Willy, naturalmente. Dina é unha obreira modélica. De feito, é a mellor da colmea. Deixade a facer o seu traballo. Ei, atopámola nós primeiro. Ademais, é onde vas dormir ti. Oh, queres dicir que non dormes na túa colmea? Hai que coller o pole das flores. De non facelo, pérdese. Unha flor para dormir nela. Maia, non podes facer nada como as outras abellas. Claro que podo. Podo facer todo o que fan as outras abellas. Non me digas. Ben, iso ímolo saber de seguida. Para decidir quen colle que, o parágrafo 12C do Códice das Abellas e da Colmea di que nestes casos son necesarias 3 probas. Imos competir. Oh, encántame competir. Primeira proba. Como sabedes, as abellas de colmea bailan para indicarlles ás outras onde atopar flores cheas de néctar e de pole. Pero iso non é xusto. Iso fai no Dina todos os días. Precisamente. A ver se és quen de dar co tulipán que che vou indicar tan facilmente como Dina. Xa está. Sí, ben, vale. O xiro á esquerda significa... Non a axudes, Willy. Veña, Maia, eu sígote. Ben, despois das flores do trigo sigo en liña recta e... Debe ser por aquí. Maia! Sí, atopeina! Pensei que non a ías a topar. Sí, de todos os xeitos, foi Dina quen chegou primeiro. Ei, non é xusto.
Ninguén dixo nada diso, só tiñan que encontrar o tulipán. Ja! Dina gañou a primeira proba. Pero... Acouga, Willy, aínda hai 2 probas máis. Na segunda proba, cada unha de vós ten que facer un cesto e traerme todos os grans de pole posibles. Aquí pra Maia e aí pra Dina. Gaña quen máis grans de pole trouxese cando esa babosa chegue ao cogomelo. Ai, non teño tanta experiencia como a Dina, non vou gañar. E avísovos, só se contarán os grans de pole que estean dentro dos círculos. Está claro? Preparadas? Xa! Vamos, Maia! Vamos, Maia! Vamos, Maia! Maia, ei, tes que levar pole, non anacos de pau. Tranquilo, Willy. Está ben. Oh, que boa pinta. ¿Qué? ¡Ahí! ¡Ahí! Vamos, Maia, vamos, Maia, vamos, Maia. Vamos xa, Maia. Vamos xa, Maia. Vamos. ¿Qué? Oh, non. Vamos, Maia. Vamos, Maia. Está ben. Maia gañou esta proba, pero por un pelo. Ben feito, Maia. Moi ben, xa falamos abondo. Seguídeme para a derradeira proba. Tiveches unha idea moi boa, Maia. Moi ben. A derradeira proba é de velocidade. Tedes que ser moi rápidas. Pero Dina é super rápida. É unha adulta. Coñezo as regras, e as regras son as regras, Willy. Vou seguir para asegurarme de que a carreira remata sen problemas. Eu fun campeón na miña mocidade, sí, sí. Atentas, preparadas, xa! Maia, rápido! Lembra a túa cama nova! Vamos, Maia, rápido! Seguro que a has coñido! Ai, ai, ai. Ai, ai, ah. Ai, ai, ai. Non vou ser quen de alcanzala. É demasiado rápida. Maia, renderíase. Oi, ai, oh. Oh, desculpa, eu... Ei, non é xusto. Non foi ata a charca. Fixo trampas. Temos o que dicir ao xuicera da abella. Willy! Oh, non fixo trampas. Vaina perseguindo. Vamos, Willy, temos que axudala. Non a vas dar alcanzado. Hai que avisar ao xuicera da abella. Ai, ai. Ai, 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 ai. Ai, ai, oh non, teño que facer algo. Axuda. Ai, piedade. Ei, aquí! Expreso Libélula ao teu servizo.
Coñézote. Antes estragueiche a túa flor. Sí, pero agora temos outro problema. Un paxaro persegue a nosa amiga. Axuda! Podes nos axudar? É o mínimo que podo facer por ti. Ademais, gústame marear os paxaros. Subide. Axuda! Axuda! Aí, na silveira. Tranquila, aquí non se vai meter. As espiñas non lle gustan nada. Que pouco lle faltou. Moitas grazas aos dous. Non paga a pena arriscarse tanto por unha flor de nada. Levo vos a algures. Estaba a piques de irte salvar, pero antes de poder facer nada vin que Maia tiña unha idea. Moi ben, unha competición e teño que anunciar a gañadora. A ver, Dina ía por diante na carreira. Así é todo, Maia demostrou a súa coraxe e salvoulle a vida a Dina. Grazas ao ben que coñece a pradería, gañou a flor. Ben, xa que a flor é miña, compartímola. Somos amigas, así que ti podes usala durante o día e eu durante a noite. Entón, non facía falta esta competición para nada. A próxima vez, por favor, non me fagades perder o tempo.